A nosa querida Rocío Padín canda Maximino, porque este fin de semana en Lalín terá lugar tamén o tradicional desfile de comparsas, e aí están xa, Rocío, pois ultimando os preparativos, non? Si, así é, que logo de varias festividades que levamos xa da nosa feira do cocido, este domingo, día grande, día no que salen as nosas carrozas, como a de Maximino, moi bo día. Bo día a todos. A ver, 40 metros de carroza, Maximino, pero ti ao pequeno non vas nunca. Si, bueno, isto corresponde a unha cooperativa, non é a miña, eu dirixo aquí, eu non sou o que faga a carroza. E ademais, unha carroza con unha temática moi bonita, o campo no tempo. Exactamente, empezamos nas nosas raíces, no siglo pasado. Entonces, como vedes, aquí hai unha lareira, un forno para cocer o pan que está detrás miña, aquí hai unha lareira, o pote de facer o caldo, E ten algo moi espectacular o pote, a ver, que nos vai a enseñar Maximino, porque en función de como tuveramos o lume, podíamoslo ir movendo. había que baixar o pote máis abaixo, máis arriba. Isto chamase a garmalleira. Entón, isto permite subir a baixar a pota que temos aquí. Non había outras cousas, non había butano, nin electricidade. Había que facer lume e ana máis. Paralelamente, pegada á cociña, sempre existía a corte das vacas. As vacas estaban moi pegadas á cociña. E aí temos unha vaca que Ben bonita, ademais. fabricaron aquí uns rapaces moi bonita. E a ordeñadora que está ao lado, mira, aí temos unha ordeñadora do siglo pasado. Unha ordeñadora, ademais, con moita historia. O que se empezou a facer en Galicia. Entonces, xa ter unha ordeñadora naquel tempo era algo que sobrepasaba as dimensións. Pero moitas veces dicimos, non, que quen tiña unha vaca na súa casa tiña un tesouro e igual que ter unha vaca, se tiña as dúas, xa era... A vaca proporcionaba comida á familia. Xa nos pasamos ao outro lado, e aquí están os apeiros. Aquí temos un arao de ferro, que foi o arado romano, que empezaron os romanos cultivando a terra, o xugo das vacas, a grade de pau, e automáticamente o carro das vacas, porque este era a arma insigne de todos os agricultores. Se non tiñan un carro non podían ir á leña, non podían facer nada. O carro era... Tirado por dúas vacas, ademais. Sí, era como o trator hoxe, ou como ter o coche. Seguidamente, nos fomos a outra máquina, que é aquela que é unha segadora arrastrada por mulas, que esa segadora fixo moito traballo, foi unha novedade, porque as rodas, ao tirar cas mulas por aquí ou co ganado, iba segando. Pero despois, alguén invertou unha cosa que se chama Bertolina. Seguimos evolucionando no tempo e da segadora pasamos á nosa Bertolina, Maximino. A Bertolina foi un invento xa como o teléfono móvil. Isto xa foi o nova máis do campo. Isto xa foi o nova máis no campo, porque incluso lle poñían un remolque e xa iban a erva con ela, e a leña e todas esas cousas. Xa se facía todo co mesmo instrumento. Seguidamente, isto foi cambiando. Entonces, alá polos anos 60, un galego chamado Eduardo Barreiros inventou uns tractores que dixo, bueno, hai que quitar as vacas e os bois do medio, vamos a inventar un tractor. Ese tractor está inventado polo señor Barreiros, Eduardo Barreiros. Ese tractor empezou a vender no ano 62. Entonces... Do ano 62 están vostedes a ver toda a evolución que sufriu aquí no campo. Maximino, onde me vas? É que Maximino sabes o que pasa. Eu vou coller o tractor. Vas coller o tractor, xa vas co tractor. A ver, Maximino, que pasa? Que aquí a xente traballa os sábados. E hoxe aquí eu vexo que non hai nadie traballando. Tú aquí tampouco traballas moito. No. Isto foi feito os sábados, todos os sábados desde o mes de diciembre. Ti que se lo dirigir, non? Bueno, dirixo e axudo, pero o meu traballo, eu son un vello, sou jubilado. Bueno, tú tes un conto, Maximino, vou ter que dar aquí a botar unha man. Maximino, ponme a traballar que isto está todo verde ainda. Voulle botar unha man aquí. Mañán estamos aquí, como tolos, acabando a carroza, para a 1 da tarde o domingo arrancar por la linha abaixo. 40 metros de carroza, porque ainda temos outros 2 remolques que van detrás desto, Outros 2 remolques que están sin facer. Queda aquí a acompañarlle. Bueno, Maximino, ponme a traballar, veña, a ver, que hai que facer aquí? Isto está verdísimo, mi madre. Espera. Quedan aí Rocío e Maximino, que maravilla escoitar sempre, verdad, Maximino, falar pois do que máis lle gusta, que é o mundo rural, a evolución de todos esos aparellos. 40 metros non lle chegan a nada, máis. Non lle chegan a nada, porque é capaz de poñer unha leira de 2 hectáreas. Dentro da carroza. Explicoulle Rocío, 40 metros de carroza, que unha barbaridade. El o pequeno non vai. Non estivo ben aí. Unha barbaridade de unha carroza, non? De 40 Pero metros, 15 leva a personas. matemática, vamos, iso é un museo. Pero fai un paseo pola museo historia, andante. verdade que Me encanta. é que é moi interesante, sí, que
que manteña todavía esos aparatos, artiluxos que fomos vendo como evolucionaban e ademais tamén como el iba fiando todo, a verdade que a Sí, mí parece... escoitastes que ademais Maximino falaba das vacas tamén, da importancia que tiñan, xusto antes que víamos aí a Sujaila nas familias e nas casas, non? Que lle contaba aí a Rocío. Había unha cousa que facían as vacas, que non o dixemos hoxe, que é quentar as vivendas tamén, porque vivíase na parte de arriba e a corte estaba abaixo, e eu iso experimentei no de rapaz, nos picos de Europa, dormindo nun albergue deses que hai de alta montaña, e alucinei de estar todo nevado fora, e eu dormindo, non ides creer, en manga curta. Sí, Non o Bueno, creo, non. ti non és exemplo, De todas formas, eu ainda sigo tendo un sono con Diego, de ver a Diego tirando do... A ti estás aí agarrando dos- caxaparto. Sí, claro, tirando dos pés do becerro e tal. A ver que pasa, que Estaría estamos ben, aí estaría aínda coa venta aberta en Monterrey. Pero, Gloria, ao final está moi ben estas cosas que fai Maximino, porque que importante é lembrar de onde vimos, que moi ben a Bertolina, agora todo isto, pero que houve xente que traballou moito no campo, que traballou moito no campo. Campo para todos os galegos é moi importante e é importante que o saquemos nestes momentos de festa en que levamos aos rapaces que o ven, que hai alguén que llo explica, porque Maximino vai se poñer ali na carroza dos 40 metros, dun lado para outro, sí, E unha cousa e moi os nenos... importante tamén, Gloria, Sí. e é que, por exemplo, eu vexo por min, eu tamén son un pouco Maximino en outro nivel, pero tamén me gusta recuperar esas cousas, non? Por exemplo, cada vez que vexo a máquina de solfatar de antes, que tiña o meu abuelo, digo, Dios mío, querido, O que pesaba, o que non? esta xente traballaba. Eses traballos de antes, que moitas veces lle falamos aquí no termómetro, pero os que faltan remuda, e outros oficios, Bernardo, no caso que nos